Moi ben, entre os meus defectos, un dos máis notables e ben coñecidos é que a mí en 15 minutos, media hora, me dan para falar dun tema e daquela maneira. A mí encantan os matices e como hoxe non tenes a disponibilidade de tempo, vou facer unha especie de telegrama, sen renunciar ao contido e renunciando a todas as florituras e todos os átomos. Entón, espero que se entenda que non vai poder ser un discurso tan ben aliñamado como me gustaría, como seguramente o público merece, pero en función dun imperativo, digamos que categórico. Bueno, aquí puséronse nas últimas mesas redondas, na anterior fundamentalmente, e no que vamos desta, fixéronse algunhas preguntas e esbozaronse algunhas respostas á pregunta de o que facer, non? Pois eu non teño a resposta de o que facer, xa o adianto, para que ninguén estexa esperando con suspense algo do que eu non vou falar. Agora, o que sí teño claro é que o que se vai facer, ademais de que teña que ser feito colectivamente, o cano significa unánimemente, colectivamente, ten que ser feito xa, o sea, que pode ser máis a obra. Varias persoas dixen, sí, está moi ben isto de debater, dixeron desde o público, dixeron tamén desde a mesa, pero que vai sair daqui? Bueno, eu creo que o señor Ramón Quintán non entendeu perfectamente o sentido daquela primeira artigo da prensa, dicía tamén que isto era un primeiro paso nese camiño, non? Eu sei que esos sitios eran moi ambiciosos e non era a idea que ficasen cumpridos así. Pois os objetivos son ambiciosos e creo que deben ser ambiciosos os de todos os que nos movemos na esquerda, non? Os objetivos políticos, os objetivos colectivos, por suposto, non? Entón, poñámonos máis a obra. Isto significa ir directamente contra o conservadorismo, non en termos ideolóxicos, sino en termos de tradición política que na esquerda arrastramos moito tamén. Hai pouco, hai uns meses, falaba Manuel Martínez Barreiro, que estivo na mesa anterior como ponente, da transversal conservadora galega. Ele falaba a propósito dun episodio moi concreto, pero moi sintomático, das eleccións á Reitoría da Universidade de Santiago, por exemplo, non? Pois eu nego-me a formar parte de calquera transversal conservadora. De acordo? Tomemos decisións colectivas e despois executémolas unhas ou outras. De acordo? Eu non vou entrar no debate da ferramenta. Se a ferramenta se debe reciclar, se a ferramenta se debe comprar nova ou se a ferramenta se debe construir cos propias mans. Esas tres alternativas existen, vale? Non me corresponde. E agora paso xa ao telegrama. Dúas cuestións previas. Ademais de negarme a formar parte da transversal conservadora, tamén me nego a autoflagelarme por ter que cumprir unha travesía do deserto que eu non vin escrita en ningún libro sagrado. E se avise, non creería nela porque non creo en libros sagrados e podedes creer que me encantan os libros. Entón, se non é necesario pasar por unha travesía do deserto, non nos condenemos, non fagamos unha autoprofecía, unha profecía que se vai autocumprir debido ás nosas inaccións, aos nosos medos paralizantes. Eu entendo que haxa que actuar con prudencia, eu entendo que haxa que actuar con sensatez, pero unha vez que se chega ás conclusións, hai que executalas, así de simple. De acordo? Eu non pretendo, desde logo, deixar a operatividade como exclusiva de ningún outro grupo político, sexa do espectro de dereitas, de esquerda ou fora de esquerda. Segunda cuestión previa. Esquerda política, esquerda social, esquerda cidadá. Eu xa tamén nos artigos que fixen previamente a esta xornada, así un pouco como animación, deixei escrito, eu non creo nesa diferenza, non dixo antes do público, creo que era Xoan Remida, eu non creo na diferenza entre esquerda social e política, entre as cousas porque estamos todos na mesma sociedade, porque todo o movimento social político, eu que diría que hai unha esquerda partidaria, unha esquerda cidadá organizada non partidariamente e unha enorme masa de esquerda social, de esquerda cidadá non organizada, vale? Que normalmente é a grande esquecida de todos estes debates, de acordo? E que é a inmensa maioría e que non podemos ignorar as súas demandas. E agora entro xa no telegrama. Non está ordenado, ou intentei ordenado dunha maneira moi preliminar. Número 1. Unhas tarefas que debe facer a esquerda. Tender pontes entre si mesma, ou as esquerdas, porque eu concordo en que montas. Tender pontes entre as diferentes concepcións que existen da esquerda. Eu xa vou un pouco farto, para dicir a verdade, de consagrar a acción política nos altares totémicos da unidade, por exemplo. E non pretendo falar de Benega especificamente, ainda que
por trayectoria, pois é a miña referencia básica, pero vine aquí para falar de Esquerda Nacional Galega e non para falar de siglas concretas, non? A unidade é positiva se se fai un traballo de síntese no cal todo o mundo se pode ver reflectido. Aí é enriquecedor ou pode ser. E pode ser incluso un elemento positivo de multiplicación, de adhesións, de apoios, de capacidade de influencia, de definir a xenda política, de transformar o país. Pero cando a unidade é utilizada como coartada para o predominio dun grupo, dunha ideoloxía, dunha tradición política, dun corpo de intereses do tipo que sexa, entón é unha unidade esterilizante. De acordo? Se hai que ter 2, 3, 4, 5 os número de proxectos que sexan, sen caer en vida braianismo ningún, que existan, vale? Que se definan e que tenten buscar o seu espazo. Se o espazo é de confluencia orgánica ou hai outras maneiras de establecer espazos de confluencia, fágase. Pero despois de cada quen tomar soberanamente as súas decisións sen delegar en ninguén que un non decida que me pode representar. Número 2. Bueno, e nesa síntese, unha síntese tamén ideolóxica. É de verdade. E de novo contra o vida braianismo, ao que se refere a David Peón pola mañá. Eu dubido moito que se definimos un proxecto de país para os próximos 15 anos. Manolo Bragado publicaba no comezo do ano un post no seu blog chamado Galicia 2010, Galicia 2025, que eu prefiro retitular con suso de toro, Galicia é o país que temos, Galicia é o país que soñamos. Eu prefiro retitular, con permiso do autor, obviamente, moi querido, Galicia 2010, Galiza 2025, creo que se aprecia perfectamente a carga simbólica. Se definimos un proxecto político a 15 anos, eu quero ver, diría máis como se no Brasil, pago para ver que diferenzas hai entre un comunista trotskista, un chino me refiero a un maoísta, un libertario, un ecosocialista e un socialdemócrata avanzado. É que quero ver e pago para ver que diferencias hai de proxecto político e de acción política de aquí a 15 anos. Ou de aquí a 30, se nos ponemos a estupendos. Pero a mí, con pensar de aquí a 15, a verdade é que xa o cerebro non me dá para máis. Vale? Entón, é posible facer esa síntese se antepoñemos os intereses do país e os intereses daqueles a que pretendemos representar aos intereses de pequenos corpos ou grupúsculos. É posible facer esa síntese. Desde logo é posible facela en termos políticos, en termos ideolóxicos e, por que non, en termos organizativos. Segundo pilar desta nova esquerda ou esquerda que ven, o que ha de vir, participación. Abrir as portas de participación. A participación entendida dentro das organizacións, pero tamén modos de participación social. Cando se fala de participación, moitas veces se fala de rede. Eu gustaríame enunciar simplemente, xa non vou entrar, porque non, isto é ese telegrama, outros 3 conceptos. Ademais de rede, fluxo. Vale? O sea, unha rede é un soporte. Pero o fluxo ten que ser internodal en todas as direccións, de acordo? E cos menores pontos de control posibles. En segundo lugar, capilarización. Por máis que tendamos a establecer estruturas en rede, outro tipo de estruturas van a seguir existindo. Unhas máis jerárquicas, outras de verticais, outras de tipo piramidal e outras de tipo arbóreo. Entón, hai que capilarizar a acción política, hai que capilarizar a información e o debate. E, último concepto, hai que capilarizar tamén as decisións. A xente non pode participar simplemente para ser escuitado. Hai que facer que a xente participe para decidir realmente, para sentirse partícipe das decisións das organizacións que sean transformadoras e para sentirse partícipes daqueles espazos onde nós temos algo que dicir. Institucións públicas ou calquera outro tipo de institucións sociais nas cales temos presenza determinante. Terceiro punto, radicalidade democrática. Alguén o falou pola mañá e que me desculpe que non lembro a persoa que foi. Radicalidade democrática, dentro e fora. Isto non significa sacralizar fórmulas. Unha organización pode ser asemblearia, pode facer primarias e pode estar totalmente burocratizada e considerablemente verticalizada. De acordo? Non se trata de formulismos, trátase de principios. As fórmulas podemos discutirlas. Esa radicalidade democrática dentro e radicalidade democrática fora, unida á idea de regeneración. Dicía Beiras, no inicio das anos 90, polo menos, que foi cando empecé a ter uso de razón política, tal vez esa antes que me disculpe,
o ignoro, que dicía veras no inicio dos anos 90, a lei Corcuera, a involución en dereitos civis e políticos, que o papel da esquerda transformadora naquele momento era paradoxalmente defender o sistema. Cando o sistema quería implantar as alcantarillas, éramos nós os que non comungamos co sistema, os que non estamos integrados e asimilados polo sistema. O que non significa que vivamos en outro mundo, pero... Vale? Os que deberíamos defender o sistema, as virtudes democráticas do sistema, vale? Que estaban nunha deriva involucionista. Bueno, esa deriva continúa hoxe, está se agudizando, pero ademais desa deriva estamos noutro momento histórico, a pesar de que só pasaron 20 anos escasos. E é que neste momento o descrédito da política é crecente. Nós temos que regenerar o crédito da política.